Laura Seara y Pablo Javier López Vidal hacían balance esta mañana de los presupuestos de la Xunta. Su visión, lógicamente, es muy distinta a la que ayer mismo ofrecía el Partido Popular. Nos entendemos que estos son unos orzamentos satisfactorios, non? Que supoñen unha mostra de rigor, que supoñen unha mostra de austeridade e de compromiso co país, desde logo inserto no exercicio de responsabilidade que o presidente Touriño e o seu goberno veñen facendo nun momento de dificultade económica como que se está vivindo en Galicia, en España, en Europa e no mundo, non? Seara justifica el criterio restrictivo aplicado en estos presupuestos y respondía a las críticas de los populares, que califica de ultraagresivas e indecentes. Isto tampouco é unha cuestión que non entendeu o Partido Popular, entende que non se debe endeudar o país nun momento como este. Nós entendemos que é ao revés, iso é o que marca desde logo a diferencia entre as políticas neoliberais, que foron un auténtico fracaso desde o punto de vista económico, e as políticas socialdemócratas, que nun momento como este, efectivamente, consideran que a que non se debe afectar, desde logo, son as persoas e a cidadanía, e de aí ese enderedamento, e de aí esa aposta polo gasto social. López Vidal analizó las diferentes partidas resaltando la prioridad que se le concede al gasto social y productivo y recordaba al Partido Popular sus años en el gobierno autonómico. Si moitos dos proxectos que estamos sacando agora, e cando digo proxectos de obra, por exemplo, estuveran feitos na etapa do Partido Popular, nós estaríamos hoxe executando as obras. Foi-nos imposible. Moitas delas nestes 4 anos que vamos xa de goberno, poñer en marcha moitas obras de infraestructura porque non había proxecto. Todo era, a iso sí, PowerPoint. Estou me acordando da autovía que vai da 52 á fronteira portuguesa. Moito PowerPoint, moita carpa e moita parafernalia. Pero a realidade, cando chegamos ali, levantamos o queixo, non había nin o proxecto construtivo, nin un informe de impacto ambiental, ni nada de nada, absolutamente nada.